así como os compañeros de traballo xunto cos amigos, decidimos xuntarnos neste acto de despedida como sanitario do noso concello o noso amigo Chema Ferreiro. Hoxe en día, a rede pública de sanidade galega é unha das mellores do mundo. Todo elo gracias á entrega, compromiso e sentido da profesionalidade dos seus membros. Todos estes adxetivos estuveron presentes ao largo da vida profesional de Chema Ferreiro, que cada día e en cada acto nos mostrou a todos. Quixera, asimismo, resaltar o seu espírito de solidaridade con veciños e vecinas deste concello de Vigo. A palabra que me deu a ingeniería sería profesionalidade, con mayúsculas, por aplicar sempre de forma eficaz os seus coñecementos, pero mostrando a súa faceta humana antepoñendo sempre o interés xeral ao propio. Moi ben. O Concello de Orixo honra a doce Francisco Ferreira Velleira pola súa dedicación tanto asistencial humana como social coa xente deste Concello. Moi ben.